Cristina Pato, e toco a gaita galega e o piano, dous instrumentos que representan dúas tradicións completamente diferentes, dous xeitos de entender a música completamente diferentes, e para min dous instrumentos que representan dúas facianas da miña personalidade como artista e como músico. Realmente a miña migración persoal, a miña migración musical, que inclúe todas esas cousas que migrando foron cambiando o camiño que se supón que eu tiña que seguir e axudáronme, sen dúbida, a encontrar o meu propio camiño.